nós tamén. Ai, sí, a veces o Carlos Arguiñano. Eu trouxe un champán rosado. Bueno, E para outra vez imos traer... ti non tes visto na televisión estes programas de cociña que cando están cociñando sempre toman un vermú ou un... Sí, un chupito. Pois trouxen unha cousa que... Justo a min, non me acordaba, ves? Pero non sei se teño aquí copas para iso. Mesmo non vaso. Bueno, eu vou coller estas. É bon tomar, ti se queres tomas, así non quedei. Neste programa temos moitos huevos, As cousas como son. Outra cousa non, pero huevos... Ai, Pero ti és diabética, non? sí. És diabético? Sí. Pero iso hai que avisarlo antes. Claro. Pero é igual. Xa tomo pastilla para a tensión e pastillas para o azúcar. Aquí mandas ti. Isto é cociña claro con Angie. Angie é a jefa da cociña, Angie manda. Bueno, que nos decides dos nosos mandilóns? E logo nos... 2 a 2, 4. Sí, hai 8. Eu non sabía cantos eran. Eu puxen 8 Sí. e dixo, van a ser moitos, pero... Aquí imos facer. E logo non che dixen antes. Non me acordo. Sí, tal, que eran calentitos. Ah, os perritos calientes. Perritos calentitos. É fácil de facer. Facer as salchichas, meter a salchicha no pan e fora. Enseña aí a cámara, ali. Perritos calentitos. Perritos calentitos. Métese ketchup. Cando se coma. Vale, e aquí a tortilla. A ver, a tortilla ten boa pinta. A tortilla. Y el que quiera la receta, que pague vídeos. Besos. Está buena, cariño. Excelente. Canto lle das a tortilla, Cari? Pois, que sería unha puntuación de 10 ou de 15? Sí, máis ou menos. De 10.